Ola, eu son Diego Solar. Eu son Mateo Aguirre. Eu son Sergio Listen. Eu son Sergio Barrio. E hoxe imos falar sobre como empregar as matemáticas no día a día. Neste vídeo imos ensinarvos como calcular a altura de calquera obxecto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Agora, desde os 15 metros que calculou Vargo, vou apuntar co móvil ao extremo da torre e calcular os grados de inclinación que ten, grazas a unha aplicación do móvil. Bueno, agora Vargo vai contar 30 metros para así poder facer a media das dúas operacións e ter unha medida moito máis exacta ao final deste experimento. Agora, para calcular a altura da torre, imos facer dúas simples operacións e logo calcular a media. As operacións consisten en multiplicarlle a primeira distancia a tanxente dos grados que nos deu o móvil e logo sumarlle a nosa altura. Despois volvemos a facer o mesmo cas segundas medidas e volvemos a sumar a nosa altura. Próximamente sumamos os dous resultados e os dividimos entre dous. Entón, se calculamos a primeira operación, a cal é a primeira medida que tomamos 15 metros por a tanxente de 57 grados, nos danos 24. A cal número temos que sumarlles a nosa altura, 1,7, polo que dá 25,7. Na segunda operación, collemos os 30 metros que calculamos e multiplicámosla por a tanxente de 41 grados, e iso danos 26. Ao cal sumámoslle 1,7, que é o que medimos, e danos 27,7. Despois de ter os dous resultados, facemos a media e danos 26,7. Gracias a isto podemos comprobar que as matemáticas son moi útiles no día a día e grazas a elas podemos resolver problemas como este.